Bueno, bos días a todas e todos. Moitas gracias por asistir a este webinar que organizamos dende APN Galicia, que son as siglas da Rede Europea contra a Pobreza e a Exclusión Social. O noso nome realmente xa define a importancia decisiva que lle damos tanto en Galicia como en todas as redes de APN de España ás políticas e medidas europeas. Hoxe queremos abordar a trascendencia de acudir á chamada das urnas, non só para as persoas participantes, as voluntarias, as técnicas ou as directivas das entidades do terceiro sector, que somos o grosso do que estamos hoxe aquí, sino tamén para toda a cidadanía no sentido máis amplo. Atopámonos nun momento crucial para o futuro da nosa democracia e da nosa sociedade. E hoxe, máis que nunca, necesitamos reflexionar sobre o papel que cada unha de nós pode e debe xogar neste proceso de defensa da xustiza social. Entre o 6 e o 9 de xuño, millóns de cidadáns e cidadás de toda Europa elixirán as 720 eurodeputadas que van a conformar o Parlamento Europeo, 61 en España. Estas eleccións son máis que unha simple cita electoral, son unha oportunidade única para influir no rumbo de Europa e, polo tanto, nas nosas vidas diarias. Pero realmente temos a dúbida de se somos plenamente conscientes do que está en xogo neste momento. E a veces creemos que non estamos sendo de todo conscientes do alcance. O Parlamento Europeo, xunto cos representantes dos gobernos nacionais, toma as decisións que afectan a todos os aspectos da nosa vida, dende o que pode ser a economía e a loita contra a pobreza, pero tamén o cambio climático e a aprobación dos orzamentos comunitarios, que despois son imprescindibles para elaborar os do Estado, a Xunta de Galicia e os dos propios concellos galegos. Nestas eleccións non só escollemos as nosas representantes, senón tamén o modelo da Europa que vamos a querer, na que queremos vivir. Unha Europa na que, segundo os datos de Eurostat no 2023, a pobreza e a exclusión social afectaba a 95,3 millóns de persoas, das cales 12,7 en España e 688.900 galegos e galegas. Non é un dato tribal. Atopámonos nunha encrucillada. Podemos seguir avanzando cara a unha Europa máis social, cohesionada e comprometida co benestar de toda a súa cidadanía, ou ben retroceder cara a un modelo de austeridade e división, onde os discursos de odio marquen a xenda pública. Creo que sabemos que estamos nun momento marcado polo auxe da porofobia e a xenofobia. O noso voto adquire unha relevancia todavía moito máis importante para loitar contra a pobreza e a blindaxe de dereitos como son a vivenda e a saúde. Votar é un dereito fundamental e unha responsabilidade que todas compartimos e a nosa ferramenta máis poderosa para expresar as nosas opinións e preocupacións e para asegurarnos de que as nosas voces sexan escoitadas nas institucións que nos representan. Cada voto conta e cada voto é un paso cara a unha Europa máis xusta e máis equitativa. Hoxe convidámosvos a reflexionar sobre a trascendencia da participación nestas eleccións e a considerar o impacto que vai a ter cada voto. Xuntas podemos contribuir a frear a onda de discursos reaccionarios e construir unha Europa onde todas teñan un lugar e a súa voz. Grazas, sen dúbida, por acompañarnos nesta xornada que é de vital importancia. Espero que este webinar contribuya e motive a exercer o voso dereito e o voto con conciencia e responsabilidade e animar a toda a base social a votar, porque a loita pola xustiza social non se free. De seguido, vou a dar paso ao meu compañeiro, director de APN, Xosé Cuns, que dará conta tanto do papel que xogan as principais institucións da Unión Europea, o impacto que as súas iniciativas teñen no noso día a día a través das ferramentas que dende elas se despregan e as 12 grandes demandas que estamos a plantexar as candidaturas que se presentan nestas eleccións. Eu non vou poder acompañarvos en toda a sesión porque xusto a continuación teño unha reunión vinculada cunha temática de vivenda, que é un dos temas que vai a salir ao longo deste espacio, pero sí que vos invito a todos a que participedes e a que vos sumedes activamente. Así que grazas por sumarvos a contribuir unha Europa con dereitos e libre de pobreza. Boa mañán. Grazas, Ana. Bueno, pues a idea, como ben decía Ana, este tipo de eventos estamos facendo últimamente que nos funciona moi ben, un acto de transparencia tamén de facelo cas nosas entidades membro e con personas vinculadas, así que gracias a todas as entidades que estades aquí, pero tamén aproveitamos, bueno, para facelo un pouco transparente, e o mesmo que facemos a presentación para vos, pois convidar a medios, aqueles que están, así que gracias tamén aos medios que aquí estades, non? A idea de presentar en brevemente 15 minutos a clave das campañas, o que pretendemos nesta campaña, que facemos moi da man tanto dende Galicia como dende a nosa rede estatal e APN España e no resto dos países, en todos os países da Unión Europea,
hai redes europeas contra a pobreza, por lo tanto, en todas elas estamos dicindo discurso, o mesmo discurso e demandas. Co cal, bueno, a idea desta presentación é presentarvos as entidades o que vos pedimos e o que estamos a facer nesta campaña e o que queremos facer. En calquera momento no chat podedes ir poñendo algunha cuestión, demanda e despois, primeiro, priorizamos sempre se hai algunha pregunta dos medios porque despois queren salir ou queren pechar ou non queren, bueno, queren estar para non comerlles máis tempo do necesario, priorizamos a responder as que nos poñan dos medios e posteriormente pues, con vos e co resto, é dicir, por calquera opinión. Vale, co cal, bueno, vou facer unha presentación breve, comparto pantalla. Comparto pantalla. Y ahora voy a dar configuración de revista entre. Bueno, pues un pouco algunha entidade malvada de vos nos dixo que esta é unha campaña para animar ao voto nas eleccións europeas ou en Tatooine, porque parece que ten unha imaxe aí que xemos dar a contra das estrelas da Unión e das estrelas e tal, bueno, pues facer un toque Guerra de las Galaxias a Rental, entonces, bueno, pues tamén así para fortalecernos e para que a forza nos acompañe, tamén, bueno, pues pretendemos facer eso. Entón, bueno, a idea, o que pretendemos, o que queríamos contarvos brevemente unha breve introducción do que se presenta, de por que facemos esta campaña, que, bueno, pois, o 9 de xuño temos estas as eleccións na Unión Europea, desde o 6 hasta o 9 de xuño en todos os países da Unión, en España o 9 de xuño, no cal se escollen 720 parlamentarios, dos cales 61 son españoles, ¿no? Con candidaturas estatais. Non hai circunscripcións por comunidade autónoma, sino que cada candidatura decide o seu voto e o voto como circunscripción única, como España, por tanto, a campaña a nivel estatal. E un pouco a idea da campaña que comentaba a presidenta na introducción, comentaba Ana Pardo, que pretendemos facer, non temos constancia, e hemos comprobado de que na cidadanía, de que incluso nas nosas entidades, entidades de acción social, de extrema importancia que supoñen o que se vote ou que se decida na Unión Europea, no Parlamento Europeo. A gran parte das medidas de política social que nos permiten facer incidencia política veñen da Comisión Europea, logo vamos a detallar algunhas delas das pasadas e tamén das futuros. Gran parte das medidas de financiamento que nos permiten implantar políticas e medidas de emprego, de inclusión sociolaboral, de acceso á vivenda, de sanidade, de infinidade, veñen porque hai fondos da Comisión Europea. Sin embargo, bueno, esta idea da abstención de que parece que son as eleccións que non teñen moita importancia, cando dende o noso punto de vista son, con moita diferencia, as máis importantes das que temos realizado neste último ano. E o que se decida aí, bueno, pues ten un afecto a todas partes da cidadanía. Un pouco por facer algo de mínima pedagogía, é dicir, que todo isto tedes nun documento, na web que vamos a poñer no enlace, nun documento específico que fixemos sobre como afectan en clave galega a cidadanía europea. Isto só tedes na web. Nós vámoslo compartir tamén e o vamos a difundir, pero por facer un pouco de pedagogía, isto debería facelo o meu compañeiro Adrián Álvarez, que foi quen fixo esta presentación e este documento e que é un dos que temos a sorte un dos expertos que temos que contamos na nosa rede para presentalo, pero, bueno, presento eu de momento para na seguinte só presentará Adrián. Porque, bueno, Parlamento, distinguir, que é o Parlamento que representa a cidadanía da Unión Europea e elegido directamente por ela, é a única institución multilateral no mundo na que ocorre este tempo, que a cidadanía escolle directamente os seus representantes, non están escollidos polos gobernos, toma decisión sobre a legislación europea como calquera outro parlamento, xunto aproba os orzamentos, xunto co Consello da Unión Europea, que é a institución que representa os gobernos dos Estados membros, normalmente con os ministros ou ministras nacionais de cada goberno e que se o que adapta, xunto ao Parlamento, as legislacións europeas. A Comisión Europea é o goberno da Unión Europea. Por tanto, é o goberno que, por tanto, está montado de comisarios ou comisarios. Cada país ten un comisario ou unha comisaria. E non o debemos difundir tamén o que dicen antes, Consello da Unión Europea con Consello Europeo. O Consello Europeo está formado polas xefaturas do goberno
ou do Estado dos países da Unión Europea, que quen define as líneas xerais de todo o futuro da Unión Europea. Non adopta legislación, agás posibles enmendas do Tratado da Unión Europea. Estas son as catro principais institucións nunha organización, nunha Comunión Europea extremadamente complexa. Por iso ten moito mérito, e algo que aquí demandamos moito en Galicia e na nosa incidencia política, a coordinación entre distintos, entre Xunta, entre concellos, entre diputacións e goberno central, é algo que de sí se fai, aquí nos costa, temos lo que pelesar cada día, pero a nivel europeo a relación entre forzas políticas, a vontade de chegar a acordos e a vontade de intentar solucionar é constante, é onde máis se fai isto que entendemos como política de ceder. Vale? Por lo tanto, era o que comentaba a nosa presidenta, por iso tamén a nosa importancia de ver, bueno, que enfoque lle queremos dar, como queremos que siga sendo a comisión. Temos dous modelos nos últimos 10 anos, do que pode significar unha determinada política ou outra, principalmente nas persoas en pobreza ou exclusión social, pero en xeral gran parte da ciudadanía. Temos o modelo de como se actuou posteriormente á crisis do 2008, ca maldita austeridade, que todos recordamos especialmente nas nosas entidades que estades aquí, como o sufrimento que causou nos anos de recortes masivos de reducir déficit público. Bueno, ese modelo, que é un modelo de decisión política de como afrontar unha crisis económica e que poñer de xeito prioritario na atención, ou como se afrontou a crisis económica motivada pola pandemia. Os fondos Next Generation, con fondos con a vontade de intentar non deixar a ninguén no desemprego mínimo número de persoas posibles, con medidas como ingreso mínimo vital, medidas como non paralizar a risga, é dicir, infinidade de medidas que fiñeron en parte e que, de feito, o temos establecido do 1,5 millón de persoas que só en España se evitou que caeran na pobreza gracias a estas medidas ou as 150.000 en Galicia. Pois estima 157.000. Que estimamos que non caeron na pobreza gracias a este tipo de medidas. Bueno, pois isto é o que se decide. Para nós é extraordinariamente importante comenzar. Hai moitas medidas de ferramentas, directivas, estrategias de obligado cumplimento para os países que proveñen da Comisión Europea previamente aprobadas e que logo se deben transpoñer a normativa europea, estatal e galega. No documento tedes bastantes máis e se podedes velas aí, pero nós queremos pararnos un pouquiño no que para nós é un piar non só de dereitos sociais, que se chama, sino que é un piar para poder facer incidencia política a nivel europeo, a nivel do Estado, en Galicia e nos concellos. Este piar europeo de dereitos sociais. É un documento, non é casualidade, se está aquí tamén, se fixo, non había unha vontade na Comisión de facer, que sigue vivendo a Comisión do seu nacemento económico como mercado único, pero a parte social é unha consecución, é un éxito de incidencia política da ciudadanía. É dicir, unha auténtica Unión Europea non pode quedarse solo no mercado único, nunha parte económica, senón que ten que ter un componente social. Tardou, pero desde 2010, desde a Estrategia Europa 2020, xa conseguimos, e se conseguiu que o Parlamento tamén tuvera, e a Comisión tuvera principios, directivas de carácter social. O Pilar Europeo que se aprobou no 2017 costou un pouco máis, pero é un documento que ao final se organizan en 20 principios e 3 áreas: igualdade de oportunidades de acceso ao mercado laboral, protección e inclusión social e condicións de traballo justas e seguras. Pero que ao final se organizan esos 20 principios, todos eles teñen indicadores específicas, todos indicadores que ao final se deben transpoñer a nivel nacional e, por tanto, supoñen, en teoría, obligado cumprimento. Todas as que estades en entidades e os que sabedes e os que facemos incidencia política, sabedes que estamos pedaleando todo o santo día. É dicir, unha cousa é a Constitución establece o artigo 47, a igualdade de acceso a vivenda de todos os españoles, e a nosa presidenta ahora ten que deixar a reunión porque temos que pedir vivenda e unha a unha. Non hai nada dos que está aquí que non haxa que pelesar todos os días, pero está escrito aquí, é unha briga que obriga aos países, e vamos a ver algúns exemplos que obriga aos países a ter en conta, co cal nos permite facer incidencia e reclamar
continuamente pois, que medidas específicas acordadas, non sei, destas 12 áreas, desde educación, habilidades de aprendizaje permanente, igualdade de xénero, condicións de vida, xuventude, dinámicas do mercado de traballo, impacto nas medidas públicas na reducción da pobreza, cuidado da primeira infancia, non é casualidade que en Galicia a educación gratuita 0 a 3 anos foi a primeira comunidade autónoma en poñer a educación gratuita 0 a 3 anos, pero tiña xa previamente foi a que fixo máis caso aos requerimentos da Comisión Europea, é dicir, pero claramente, bueno, pues son das ventaxas, cuidado de saúde ou acceso digital. Bueno, con lo cual, todo isto nos permite medidas, por exemplo, algunhas que cita, pois esta plataforma europea de loita contra o sinfogarismo, pois daqui colgan, pois os que traballades neste tema, pois dependen a estrategia estatal de sinfogarismo, a estrategia galega, con medidas varias de apoio ao sinfogarismo que está pendiente, pero surde inicialmente desta directiva. A estrategia sobre os dereitos das persoas con discapacidade de 2021-2030, é algo que, desde logo, na planificación dos fondos europeos que chegan a Galicia, a discapacidade, accesibilidade, bueno, non nos permitiría facer nin a nós, nin as entidades de discapacidade ou plataformas como CERMI, facer incidencias sin este tipo de normativa previa, o marco da Unión Europea sobre saúde e seguridade no traballo, a Estrategia Europea de Cuidados que temos que desenvolver nestos anos, e unha resolución que lle vamos a dar moita importancia en Galicia, esta resolución do Parlamento sobre a situación das comunidades xitanas marxinadas que viven en asentamentos chabolistas da Unión Europea, que basicamente o que establece é que no 2030 deben estar erradicados poblados chabolistas e asentamentos chabolistas ou de infravivenda en toda a Unión. O cal nos permite moi ben, nos escoitaredes moito falar e plantealo no Parlamento de Galicia, plantexalo na Consellería, na nova Consellería de Vivenda, bueno, cando solamente o goberno galego e os concellos nos que hai en Galicia asentamentos chabolistas saben que teñen hasta 2030 e que, por tanto, teñen que poñerse de acordo Consellería de Vivenda e Concellería de Vivenda con consellerías ou concellerías de política social para que isto se faga. Pero directamente isto nos vai permitir facer incidencia. Temos un acordo da Comisión, xa tuvemos que ir á Comisión en algún caso e denunciar situacións en Galicia, co cal, bueno, pues, se chega o caso, bueno, pues o plantexaremos. Pero, insisto, todo isto para facer incidencia do que, para bien e para mal, ven da Comisión Europea. No documento tedes bastantes máis iniciativas e calquera a delas, pero en toda a vosa actividade nas vosas entidades, todo provén iniciativo e reforza para el bien ou para el mal o que se poidan plantexar despois de acceso a vivenda ou emprego, a servicios sociais. Brevemente, cito solo porque me interesa pararme máis nas 12 demandas que temos. Non se poderían facer, non poderíamos existir gran parte das entidades de acción social que somos absolutamente imprescindibles para a prestación de servicios sociais, de acceso a vivenda, de acceso a emprego, non poderíamos existir, non poderían existir gran parte dos servicios sociais públicos e dos servicios de acceso a emprego sin os fondos da Unión Europea. Aquí tedes algunhas líneas, FEMPA, a Política Agraria Común, o Fondo Agrario de Desenvolvemento Rural, o Fondo de Transición Justa, o Fondo de Cohesión, o Instrumento SURE, que tras ese nombre detrás están algo que para nós significou que non caéramos nunha crisis brutal de empobrecemento como foron os ERTE. Pois detrás destas palabras e destas siglas Instrumento SURE, pois está todo casi os 21.000 millóns de euros que se aplicaron para poder aplicar a figura do ERTE e que non houbera que pasar o desemprego milleiros de personas que de outro xeito terían perdido o seu emprego con motivo dos peches pola pandemia. Pero me quero parar brevemente no que son as nosas principais liñas de incidencia e a que máis, digamos, que estamos implicadas entidades. O Fondo Social Europeo, o FEDER e os fondos Next Generation EU do que se aplicaron a volta da pandemia. Nestos ligazóns, e xa está poñendo tamén Adri, vai poñer, bueno, pues tedes o enlace ás páxinas da Xunta de Galicia donde aparece toda a transparencia tanto das entidades dos fondos europeos 2014-2020, do novo período 2021-2027, e os que tedes en X ou en Twitter conta, bueno, pois, si vos animo a seguir o perfil, o recentemente creado perfil dos fondos da Unión Europea en Galicia. O FEDER, bueno, pois é un dos fondos que recibe 940 millóns de euros
en todo o período 2021-2027 e o que propón desde medidas para cambio enerxético do modelo enerxético, de un funcionamento da investigación en I+D, transición cara á senda digital, e que no 2020, pois, por exemplo, 2014 e 2020, unha das pelexas que tuveron a nivel da Unión Europea é asegurar que os fondos destinan un mínimo dun 20-25%, según cada tipo de fondo, a loita contra a pobreza e exclusión social. Bueno, no período 2014-2020, o FEDER, tardamos en descubrirlo, pero vimos, por exemplo, que se descubriu o Hospital Álvaro Cunqueiro en Vigo, para ver un exemplo de traballo. E no novo período FEDER, o que estamos tratando de pelexar e asegurar que ao 2025, cando rematen os fondos Next Generation, por exemplo, para aillamento en vivendas, bueno, pues que se poidan dedicar fondos do FEDER a aillamento de vivendas en situación en barrios ou comunidades vulnerables. Algo que ahora non está chegando precisamente ben, nos costa, pero estamos traballando para que no 2025, bueno, pues isto sea un dos obxectivos con fondos FEDER que vayan destinados a este fin. Outro é o Fondo Social Europeo, con 448 millóns de euros, e que a obligación, tanto aquí no FEDER como que a Xunta de Galicia, pois cofinancia, pero FEDER e o FESE pon o 60%, a Xunta ten que poñer un 40% engadido. É dicir, que o que modificamos a nivel da Unión Europea obliga tamén a que os orzamentos da Xunta de Galicia e de moitos concellos teñan que destinarse a ese fin, teñan que cofinanciar fondos para este fin. Bueno, por Fondo Social Europeo, sobre todo, é o que nos permite realizar convocatorias e iniciativas de inclusión social, de acceso ao emprego e de acceso á educación. Básicamente, esas tres niveles de inserción é o que nos permite a convocatoria plurianual de inclusión social, programas integrais para mulleres en situación de vulnerabilidade, todo programas, por exemplo, o programa Mentor para traballar con menores, con nenos e nenas en situación de acollida, bueno, pues programas deste estilo. E, finalmente, o que marca a diferencia entre esta crisis económica motivada pola pandemia e a anterior na que se relacionou con a austeridade. Os fondos Next Generation e a súa diferentes medidas ou mecanismos de reconstrucción e resiliencia ou fondos deste tipo, bueno, que supuseron en todo o Estado 69.520 millóns de euros e que, de logo, nos permite pues, medidas de acceso a vivenda. Todas estas hai que pelexar vivenda a vivenda, pero, en principio, os fondos están aí. Gran parte das medidas que estamos tendo en Galicia con de acceso a vivenda da Xunta de Galicia, gran parte do orzamento da Consellería, ben porque son fondos estatais e en gran maioría provenientes de fondos en Next Generation. Unha das nosas demandas agora que nos orzamentos 2025 debe haber fondos propios da Consellería tamén, aumentalos para aumentar e cumprir o compromiso, o benvido compromiso do presidente da Xunta de duplicar o parque público para alugueiro social. Pero, bueno, pues esta parte, no emprego, varias das nosas entidades, de 14 das nosas entidades comprobaches nun programa específico que fixemos durante os últimos 2 anos de acceso ao emprego, o cal demostramos como se hai que facer para asegurar que se pode conseguir un emprego de calidade a persoas en situación de vulnerabilidade, solo con entidades do terceiro sector, solo con programas integrais que teñan en conta a situación personal, familiar, comunitaria e, sí, específica de acceso ao emprego das persoas e contacto coas empresas desde o primeiro momento para acompañamento das persoas. Cando se fai así, pues temos demostrado e con criterios de análise científico que o nivel de inserción laboral é prácticamente o doble que co sistema actual de medidas dispersas de apoio ao emprego. Bueno, pues eso podemos facer ese programa porque había fondos Next Generation para este tipo de medidas. E, finalmente, e para ir rematando e estar, simplemente, bueno, comentar as principais medidas, as 12 principais medidas. 12, onde me enterei que son 12 como 12 estrellas ten a bandeira da Unión, pero 12 medidas que dentro do eido estatal e dentro do eido europeo, pero aquí as adaptamos a nosa realidade, estamos plantexando a todos os partidos políticos e forzas políticas. Como vedes, si do anterior que conseguimos facer foi gracias a programas e a dinámicas e a normativa europea, o que planteamos agora no futuro son estas 12 medidas, desde a implementación de ingresos mínimos garantidos, non se entendería o ingreso mínimo vital sin as críticas da Unión Europea ao Estado,
español por non ter unha figura deste estilo. Dos últimos 10 anos había esta crítica, incluso ao mesmo tempo que había austeridade. Ahora o que pedimos é que haya unha directiva que asegure a implantación en todos os Estados membros ca mínima burocracia posible. Cada un destes indicadores ten cada unha destas medidas reclamadas ten un indicador asociado para comprobar o cumprimento da misma durante o período e facer o seguimento a gobernos que, o primeiro, implementación de ingresos mínimos, asegurar acceso a vivenda digna, aceitada e asequible, a transición xusta de cara a unha economía sostible, que é algo que estamos comprobando, é dicir, non sirve de moito falar e é un dos factores co que estamos vendo co discurso do odio e o discurso fácil de populista de algunhas entidades de xeito difusoras do discurso do odio, se agachan e que, ao final, de pouco sirve en decir que temos que reducir o grado, reducir o consumo enerxético, facer aillamento de vivendas, se ao final non se garante que, especialmente, aqueles barrios ou familias máis vulnerables teñen acceso rápido e áxil aos fondos para poder hallar a súa vivenda. Pois este é o que nos referimos asegurar este aspecto cando falamos de transición xusta cara a unha economía sostible. Emprego digno, tal e cancións que vos acabamos de decir, tanto promoción de emprego digno como protección frente a despedimentos, a despidos, bueno, con toda a idea, a reforma da fiscalidade. A veces se sorprenden algunhas forzas políticas que parece que desde as entidades do terceiro sector debemos de limitarnos a facer propostas nos eidos nos que traballamos directamente, cando ao final vemos que incidencia política, a loitar contra a pobreza non é algo que fan os departamentos de servicio social ou das ONGs, o fan todos e cada un das consellerías da Xunta de Galicia, todas e cada unha dos comisarios da Comisión Europea ou todos e cada un dos concelleiros e concelleiras nos concellos. Isto nos consta todos os días temos que andar repetindo esta mensaxe. Por tanto, facemos tamén propostas e algo que vemos que debe haber unha reforma da fiscalidade gravando a grandes fortunas, grandes riquezas e co enfoque de reparto de riqueza debe avanzar notablemente en todos os países da Comisión e tamén en España, onde presentaremos un informe deste tipo en breve para asegurar o reparto da pobreza. Fortalecemento do Fondo de Garantía Juvenil infantil, a protección, nós, as entidades do terceiro sector, formamos parte de un movimento e de figuras de economía social e solidaria. Somos unha das partes fundais xunto a cooperativas, xunto a centros especiais de emprego sin ánimo de lucro, empresas de inserción, empresas sociedades anónimas laborais. Bueno, pues formamos parte deste tecido. E creemos que cada vez máis se está demostrando que ten un papel este tipo de economía, entender a economía con enfoque social ou solidario, de creación de emprego, de reducir a pobreza. Por lo tanto, creemos que se debe seguir avanzando neste proceso de protección de economía social e solidaria. Garantía de respeto aos dereitos humanos ás persoas migrantes, refuxiadas e solicitantes de asilo, e este é algo que nos une moito, porque así algo estamos comprobando é que este discurso do odio, este discurso aporófobo, xenófobo, cala en moitas persoas. Algo que temos moi claro as entidades que formamos parte de APN e que presumimos de ter unha causa común. É dicir, non hai sectores na loita contra a pobreza. Nós non non dividimos as persoas por colectivos, sino que vemos que nos une as causas que non atopan un emprego unha persona con discapacidades son moi semellantes ás que non atopa unha persona refuxiada, unha persona xitana, unha persona, un mozo, moza. É dicir, por tanto, non podemos nunca pretender diferenciar entre colectivos, ni moito menos tratar de enfrentar os que están os penúltimos cos últimos. E iso é unha norma e por iso é unha das claves que tratamos de definir nestas eleccións. Non podemos entrar neste discurso, sobre todo cando vemos o brutal volumen de mentiras, de insultos, de desprecio, de odio hacia galegos e galegas, tan galegos e galegas como calquera dos que estamos aquí, pero por seu orixe migrante ou refuxiado, pois están tendo que padecer todo tipo de discursos. Somos hai a chamada ao voto, ainda que nesta comunidade, en Galicia, somos o único parlamento no que partidos representantes ou que difunden discurso do odio, a poesía da violencia, non teñen presencia. Nós aquí o notamos para ben, salvo en redes sociais e tal, que sí percibimos o que, pero nos ocurre moito cando salimos de aquí e imos a outras comunidades, o nivel de preocupación
en outras redes EAPN e moitas entidades sociais co crecemento deste discurso, é dicir, e aí nos teñen as entidades de acción social plenamente en contra. E, por último, igualdade de trato frente á porofobia, estamos cunha reclamación de unha decisión marco e unha normativa europea que afecte e que recoñeza do mesmo xeito que está recoñecido xa no Código Penal español, que se recoñece tamén a nivel europeo. Número 11, garantir os dereitos digitais das persoas en situación de pobreza e acceso á administración, e aquí o relacionamos moito cunha palabra que é a reducción e simplificación burocrática, neste momento un dos principais eivas para poder que moitas persoas poidan ter acceso a unha vivenda, a un emprego, a un servicios sociais, e o elevado nivel de burocratización absurda que teñen que acceder cando van á administración pública, pero en gran parte desta burocracia vennos marcada desde a propia Comisión e ben marcada polos requisitos que ao final padecemos desde logo as persoas afectadas, as persoas en pobreza que se refiren a ela moitas veces como violencia administrativa, pero tamén moitas das traballadoras, de servidoras e servidores públicos que nos servicios sociais de emprego, na propia xestión de fondos, bueno, pues teñen que pelesar contra esta mesma burocracia. Por lo tanto, garantir dereitos digitais para nós sempre vai asociada a este tipo de problemas. E, finalmente, bueno, pues garantir, como sempre, non se pode nunca falar de pobreza, non é honesto falar de pobreza sin diferenciar por sexo. Por tanto, a pobreza na población femenina é notablemente superior en todos os extractos e tramos de edade. É dicir, as medidas nunca poden ser generalizadas, sino que sempre teñen que facer un apoio específico por xénero e, especialmente, pois, por exemplo, aquel colectivo por xénero de mulleres como son as que encabezan familias monoparentais, realmente monoparentais, aquelas mulleres solas que están cuidando dun ou varios nenos, no que a taxa de pobreza casi alcanzou o 50% da poboación. É dicir, por tanto, non ten sentido nunca, non é honesto nunca falar de pobreza se non se fala a elección por xénero. Son estas 12 medidas. O que queremos facer a partir de agora e o que estamos facendo, bueno, pues, tanto a nivel estatal, a nivel europeo e a nivel galego, bueno, difundir estos contidos e este do decálogo de medidas, en toda a estamos discutindo entre todas as entidades, difundindo nosos responsables de comunicación de todas as nosas entidades membros, bueno, pues difundindo toda esta idea cos cartéis Europa en Dereitos, cos cancelos Europa en Dereitos libres de pobreza, a difusión en redes, medios é importante, pero tamén a difusión importante a nivel político. Neste caso, a semana pasada fixose un congreso a nivel estatal sobre pobreza e exclusión social na Unión Europea, no que plantexamos estas demandas al relator de Nacións Unidas de Pobreza, ao comisario específico do ramo, ao ministro de Dereitos Sociais, Pablo Bustunduy, e equipos, ao presentamos. A nosa idea é o 4 de xuño presentaremos o informe sobre o estado da pobreza en España dentro do Congreso dos Diputados. O 6 de xuño xa empezamos a facer nas últimas eleccións as 12 medidas que antes plantexamos, comprobamos nos programas electorais se se cumplen ou están recollidas ou non. Hasta ahora era un traballo interno, pero empezamos a facer nas eleccións estatais, fixémonos nas eleccións galegas, e xa nos ten constancia de que supuso un certo impacto no voto ver que as EAPN e as nosa rede facemos unha comparación de que programas electorais recollen ou non as nosas demandas. Xa nos consta que en algún partido en concreto tomaron nota de que, bueno, somos un pouco máis proactivos no que defenden os dereitos da cidadanía o que reclamamos o que nos plantexades para plantexar. Con lo cual, o 6 de xuño faremos de novo esta comparación e daremos difusión en toda España da comparación de programas vendo para que, a partir de aí, a cidadanía e cada un de nós decidamos o noso voto. E o que vos pedimos en concreto, de novo, as entidades que estades aquí, se ainda non o fixeches, pero vamos a intentar, a partir da semana que ven, vamos a empezar con vídeos e con traballo, bueno, dentro das nosas entidades, porque é importante para vos votar. Sabedes que un dos problemas polos que non conseguimos afrontar a loita contra a pobreza é que a población en pobreza maioritariamente non vota, ou o nivel de abstención é moi superior ao que temos a cidadanía que non estamos en pobreza. E iso con diferencia explica moitas cousas de por que a atención política non é a que debería. Se nos barrios nos que maiores necesidades hai apenas se vota,
porque moitas persoas están moi cansas de que non se les faga caso, de creer que non sirve para nada, de que permea o discurso de odio moi facilmente de enfrentar uns como outros, é moi fácil enganar as persoas con este discurso e con falsedades e con información falsa. Principalmente os vídeos van a difundilo no interior das nosas entidades, a seguir defendendo algo que facemos desde o comenzo de APN, de Participación de Persoas en Pobreza, animando o voto, bueno, pues toca e vos pedimos este traballo específico de difusión nas vosas entidades e difundir todo o que está en redes sociales. Como digo, todo isto tedes, o estamos poñendo no chat, tanto a Nova con toda esta información, cos 2 informes breves sobre como estamos afectando en clave galega en que nos afectan as eleccións, un documento no que intentamos detallar todo isto, e tamén estamos difundindo o documento das 12 medidas detallado que estamos reclamando a todos os partidos políticos e forzas políticos a nivel estatal, para difundirlo. Tedes toda a información que queirades falar. E por último, pues antes de pasar as preguntas, sí queríamos poñervos un vídeo que creemos que resume moi ben o que tratamos de plantexar. Si lo encuentro. Aquí está. Este vídeo fíxose hai apenas un mes, fíxose, como vos decía, unha das actividades de referencia tanto a nivel estatal como a nivel galego, o encontro estatal de participación de persoas en situación de pobreza ou exclusión social. A parte de outros temas, o que plantexamos foi isto, como votar nas eleccións e que se entendía as persoas por liberdade e por defensa por que se debe votar. Por lo cal vos deixo co vídeo no cal intervenen varias galegas que participaron, galegas e galegos que participaron neste encontro, pero este vídeo dun minuto, bueno, pues lo deixo para que... Voy a darlle ahora, vamos a ver, ¿qué voy a hacer para compartir sonido? Con compartir sonido está bien. Cocal está de lo vendo en pantalla, ¿verdad? Está todo bien. Le doy entonces al... ¿Cómo se llama? Espera un momentinho. Pero bueno, voy a compartir. Voy a compartir luego. La libertad es llegar al fin de mes. Para mí, la libertad es poder pagar el alquiler. Y para mí, pagar la factura de la luz. La libertad es tener tiempo para pasar con mi familia. Y para mí, que mi hijo pueda tener una alimentación de calidad. Para mí, la libertad es un trabajo con condiciones y salario digno. Para mí, la libertad es no tener miedo a enfermar. Para mí, la libertad es tener un futuro y un proyecto de vida. La libertad es no sufrir odio ni discriminación. La pobreza vulnera nuestros derechos. El 9 de junio queremos una Europa con derechos. El 9 de junio vota para estar libre de pobreza. Bueno, pues escoitáchelo, verdad? Ahora decidime que non se escoitou e ya me dades un disgusto. Vale, perfecto. Bueno, pues ahora eso, o que decides, se tedes algunha pregunta en primeiro, se tades alguén de medios que queredes facer algunha pregunta ou tal, se está claro, se non tedes o noso contacto para despois chamarnos e que vos facilitemos máis información toda que queirades. Eso, primeiro, se tedes algunha pregunta, entrade directo no chat ou por entrade directo a falar, sin problema ningún. E se non, pues damos paso, se tedes algunha
pregunta ou cuestión ou queredes ir escribindo no chat o resto de entidades ou alguna cuestión que vos podamos aclarar. Nada, medios está claro. Veña, pois o resto, se tedes algunha intervención ou de... estades aquí, se non me equivoco, tiñamos inscritos a 15 entidades, ou se que de... Si queredes entrar, dixemos que duraría 45 a 60 minutos, ou se que ainda temos 5 ou 10 minutos para ter... Si queredes entrar a comentar ou no chat ou en directo, sin problema de voz, queredes comentar algunha cousa específica, algunha das medidas concretas, ou aclarar ou decila, sin problema ningún. Además, estades especializadas en varias, en problemáticas moi concretas, se coñecedes. Alguén? Migrantes, refugiados, personas en pobreza, familias monoparentais, acceso ao emprego, que estades aquí, estades con personas con Alzheimer, outras dolencias ou personas maiores, estades aquí lo máis granado de... Así que, bueno, si algo comentades... Pedí de voz. Inmas, quitaches o sonido? Pon o sonido e xa coméntanos. Oyes? Non oyes? Sí, perfecto, perfecto. Ah, vale. Sí, porque antes estuve facendo uns cambios no sonido por unha observación, non sei se teño algo trafugado. Bueno, eu creo que explicaches tamén que casi non hai nada que engadir. Eu quedo así un pouco parada porque realmente, bueno, primeiro agradecer esta oportunidade. Por exemplo, para nós, a Asociación de Familias Monomarentais de Galicia, que somos unha entidade noviña, todo isto un mundo bueno, que se nos abre, non? Entón, para mí, o que sí quero agradecer esta labor pedagóxica e de sensibilización que estades a facer desde o punto de vista da entidade, porque nos axuda a coñecer todo o abano de opcións que van máis alá do que temos, non? Aquí de primeira man. E despois por darlle presenza, pois eso, nestes puntos, non, que reflexades realmente unha realidade como a que teñen as nosas familias, co dato que aportabas, non, de que duplicamos o índice de pobreza e exclusión social da media das familias. Bueno, simplemente de facer este comentario, non teño así nada máis que aportar. Grazas. Grazas. Levantado o dedo, Javier Pérez, mira. Benvido, Javier. Bos días. Moita xente guapa aquí reunida, la verdad, en verdad. Vou falar en castelán, xa sabedes. No nos damos cuenta, creo, y Ana lo dijo muy claramente en la introducción, pero yo lo voy a decir con mis propias palabras, nos estamos jugando Europa en estas elecciones, así, tal cual. Siento ser tan categórico, tan directo, pero es que es la verdad, es que por primera vez el pacto secular que existe entre el Partido de los Socialistas Europeos y el Partido Popular Europeo puede estar en cuestionamiento. Y puede estar en cuestionamiento porque por el auge primero de la ultraderecha, que desgraciadamente todas las encuestas van a dar una subida espectacular de los dos grupos de ultraderecha que actualmente existen, y por la política que está tomando el Partido Popular Europeo de homogeneizar a cierta ultraderecha, según ellos, que no tiene nada que ver con la ultraderecha mala, de asimilarla, digamos, de algún modo y que participe, digamos, en los programas sociales o de legislación europea. Y esto es muy peligroso. Esto es muy peligroso para el estado del bienestar que conocemos, para la distribución de los fondos sociales europeos que actualmente conocemos y para todas las políticas de bienestar, incluso para el propio Pilar Europeo de Derechos Sociales, que todavía, os recuerdo, no es obligatorio, aunque sí los estados, se recomienda fuertemente que los estados implementen sus principios, pero, repito, no es legislación obligatoria para todos los países de la Unión Europea. Si queremos una directiva de rentas mínimas, que esto desde mis principios en Europa llevo escuchando lo de la directiva ya más de 12 años. Si queremos realmente una legislación
que avance en políticas sociales profundas de vivienda, de bienestar, de garantizar rentas mínimas, hay que votar, pero hay que votar con cabeza, porque nos estamos jugando toda Europa, nos estamos jugando toda la construcción europea que ha durado 60 años en construirse. Nos lo estamos jugando en estas elecciones, sinceramente. Y lo digo con conocimiento de causa y lo digo viendo la ola que existe en las sociedades europeas de aporofobia y de rechazo de ciertas políticas sociales. No tengo nada más que añadir. Gracias, Javier. ¿Más intervenciones o alguien? ¿No? Bueno, pues entonces deixámoslo aquí.